continuamos, pero cambiamos de escenario. Falamos agora dun home que é payaso, actor cómico, monologuista, contacontos, cabareteiro. Chámase Pedro Brandariz. El di que é polipatético. O caso é que ten agora dúas actuacións que poderemos ver en Forcarei e na Coruña. Hola, boas noites. Eu son Pedro Brandariz, son da Coruña. Algún defecto había que ter, pois, olha, dedícome un pouco ao tema escénico desde diferentes ámbitos, sobre todo monólogos, pero tamén o clown, teatro clásico, contacontos, un pouco de todo, non? Eu quería contárvolo, a ver se así entre todos e todas, pois lle damos solución. Supoño que algún de vos se dou de conta, pero bueno, vou no decir, así xa salimos de dudas. Eu, aquí onde me vedes, son anoréxico. Ao querer fazer un pouco de todo, ao final acabas por non fazer nada, non? Como se di eso de aprendiz de todo, maestro de nada. Pois é un pouco deso, non? Que un pouco todo perralleiro, non? Dicir, nin son un bo monologuista, nin son un bo clown, nin son un bo contacontos, sino que son un pouco de todo. Por eso de polipatético. Entón xa lle dixo o médico: señora, non nos cabe en la pantalla. Tenemos que inventar algo que inventaron. El home cinema, pantalla ancha. O monólogo evidentemente é cómico, vale, podría ser dramático tal, pero no, neste caso é cómico. Todo o que fago xira en torno á comicidade, desde un punto de vista ou outro. Entón son monólogos, pois, que nos que me río primeiro de min mesmo, dicir, iso para min é básico, non? A parte dos monólogos, estou tamén en varias compañías. Unha delas é Dinamo Teatro, que é onde estamos hoxe aquí ubicados, non? Temos varios espectáculos en cartel, títeres, espectáculos infantís, espectáculos para adultos, non? Intentamos abarcar un gran abano de público. Varias curtas, estamos aí colaborando, desde Incomunicados con Erika Esmorís e Juan Galiñanes, despois o máis recente Coruño, o legado de Hércules, tamén unha cinta, un falso documental sobre o movimento do Coruño,